percorrer o mar. Prestos pra acción, sen vacilación, a cruzar o Ecuador, demostrando seu valor, cabaleiros do honor. Sen retroceder, sen desfalecer, imos explorar. Nin no inferno dun mar de inverno nos poderá parar. Se hai un fin común baixo ceo azul, novo rumbo. Era unha vez os exploradores. Sen pensar xamais fuxir, superando calquera mar. Imos explorar a inquietude, a outra latitude, non deixa de empuxar. Sempre o corazón cheo de ilusión, cando aumenta o furacán, sortealo con afán. A aventura é un deber, e ao final poder os primeiros ser. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador, sempre dando un paso máis, sen abandonar xamais, e loitando polos demais. Lewis e Clark. Capitán Lewis, o presidente Jefferson espera. Grazas. Señor presidente. O noso país é pequeno, Capitán Lewis. Mire, os 16 estados que o forman están rodeados por grandes potencias estranxeiras, terras descoñecidas. Aquí a América do Norte británica, aquí a Nova España, ao sur a Florida española, e ao noroeste está o territorio de Oregón, reivindicado por España, Gran Bretaña e incluso pola mesma Rusia. Aquí está o enorme territorio da Luisiana francesa. Hai máis de 100 anos, La Salle foi exploralo, pero o oeste aínda é descoñecido. Dis que nese territorio non hai nada de interese. Pois a min interésame saber que pode haber ali. Saber se se pode chegar ao Pacífico polos ríos para desenvolver o comercio. Gustaríalle explorar esa rexión, querido Luis. Sí, presidente, sería toda unha aventura. Coidado, será perigoso. Hai animais salvaxes e tribos belicosas. Levará consigo uns 20 homes, ben armados, pero non esqueza nunca que imos en son de paz. O presidente estadounidense non sabía que o seu embaixador en Francia estaba comprándolles ese territorio aos franceses. Comprando? Custaría moito. Foi un gran negocio inmobiliario. Máis de 200 millóns de hectáreas por uns céntimos. E a expedición do capitán Lewis, levanta, percorreu ese territorio. Direi vos que a Luisiana é 3 veces máis grande que a Francia. Acaba de chegar unha carta para vostede. Ben, York, son boas noticias. Querido. Escoita, querida, o meu amigo Meriwether Lewis pídeme que o acompañe. Vas marchar outra vez, pero tens que volver para o baile do sábado. Conto contigo. É que Lewis pensa que con pouco de sorte habemos volver dentro de uns 3 anos. 3 anos? Oh. York, se queres podes vir comigo. De acordo, patrón. Arre! Xa está. Agora a Luisiana xa é americana. Só nos queda explorala. O señor Druye vai ser o noso intérprete cos indios e coñece moi ben a rexión. Polo menos ata Yellowstone. Que é todo isto? É un invento meu. Un barco en pezas separadas. Un barco? E crees que vai flotar? Iso espero. Xa veremos.
Izada a vela, levade áncoras. Oido a sorte! Os indios non deben andar longe. Miren ali. É ali. É ali. Mon Dieu, parece que son numerosos. Son os Sioux Teton, uns piratas. Estean alerta, eu vou intentar parlamentar. Otamu tonde da la tota. Guata, iguta polele. Queren parlamentar. Adiante. Un pouco de maxia sempre é útil. Amoa tatuta. Fumar é malo para a saúde. Sí, pero neste caso, se non fuma do calimé da paz, conseguirá que perigue a saúde de todos. Os regalos, York. Pesan moito. Isto é para vostede, gran xefe. Toma! Pero... Anda, da. Di que o alcohol volve os homes tolos. É outro xefe. Ten envexa, porque non lle demos regalos vos. É a danza do búfalo. Mañá van ir de caza, é moi interesante. Tonga. Por pouco. San é a salvo. Atawata, Tongwani wata kawata kapolore atakawala ya tokolonaya. Son os Arikara. Antes eran moi numerosos, pero a variola fixo estragos neles. Vamos onda eles. Será posible?
Debemos atopar un lugar para pasar o inverno. Un pouco máis lonxe. Os mandan son pacíficos. Pero ese é o límite do territorio que coñezo. Chega un barco moi grande, con homes brancos e un negro. Homes brancos. Seguro que teñen diñeiro. Benvidos. Os meus homes axudaránvos a construir o voso poboado. Alí poderedes pasar o inverno. Imos seguir ata o nacemento do Missouri e continuar ata o océano. Ninguén estivo alí. Non coñecemos ese territorio. Eu son da tribo do Xoxone, que viven máis alá do Missouri. Coñezo as tribos desa rexión e as linguas que falan. Queres vir connosco? Gustaríame. Pero Charbonneau, o trampeiro, ten que darme permiso. El foi quen me comprou. Comproute. Sí. Raptáronme da miña tribo e logo vendéronme. Señor Charbonneau! Gustaríanos que muller Paxaro nos acompañase para servirnos de intérprete. Está de acordo? Sí, se me levan a min tamén. Coñece ben esa rexión? Como a palma da man. Ben, veña connosco. É unha viaxe moi longa. Teñen que pagarme. Canto? $500. 500, un pouco caro, non lle parece? Acepto. A 2 días daqui, o río bifúrcase. Hai que ir á dereita. Non poden levar o barco grande. Por ali hai moito rápidos e podería afundirse. Entón, que facemos? Haberá que ir en canoas. Gran Branco deixaralles 2 e coas súas será dabondo. Adeus, ata pronto! Hai que saltar. É que está moi alto e non sei nadar. Vamos a explorar los arredores. Oín falar desas criaturas. Chámanlles cans das praderías, pero non son cans realmente. Parecen sós esquíos. Vou levar un para disecalo. Imos parar ali, a montaña está cerca. Non podemos levar as canoas. Vai haber que escondelas no bosque. E enterrar tamén parte do equipo. Xa está descanso, Souti. Que fastidio. Pois, ten cuidado. Xa abonda.
por alí parece factible. Mais ben por alí, non? Nin por alí, nin por alí. Estamos no país dos Xoxonis. É a miña terra, coñezo un paso. Hai que rodear esa montaña. ¡Marcha de bichos! ¡Oh! E despois de máis dun ano de viaxe, chegaron ao pé das montañas rochosas, os cumios aos que aínda non chegara o home. Amigos, fannos falta cabalos. Os Xoxonis viven por alí. Teñen cabalos. Compraremos algúns. É mellor roubárselos. Diso nada. Vimos en son de paz. Entendido? O sinal de paz é axitar un pano branco. E o home branco dice taba bone. En marcha. Miren, os indios. Alí a ver homes un pouco raros. Din que son amigos. Taba bone. Taba bone. Din que son homes brancos. Menten. Mira, ese dali é totalmente negro. É unha trampa. Por que marcharían? Nunca verían homes brancos. Non. Traemos unha mensaxe de paz e de amizade. Somos os vosos amigos brancos da gran nación americana. Cameway, irmán. Que alegría verte. Poderías darlles cabalos? Sí, pero haberá que pagarlles. Ben, vamos negociar. Por ese cabalo vello ofrezoche unha camisa e un coitelo. Un fusil por cabalo, non máis. O prezo non para de subir, xa está ben. Ainda está lonxe o cumio? Non o sei, ningún home chegou ata ali. Agárrate. Tedes que movervos, senón ides morrer de frío. Hai que facer lume. Non hai caza, non temos nada que comer. Entón imos morrer. Que podemos facer? Xa o sei. Non está mal. Sede benvidos ao noso poboado.
En 2 días podemos chegar a un río que leva ata o gran mar. Vannos axudar a construir canoas. O gran mar. O gran mar do oeste, ese que chaman Pacífico. Non nos fan falta canoas, teño un barco. É un invento meu, vamos velo. A ver, toma. Toma. Xa está, o meu barco está feito. Podemos ir 10 e as equipaxes. Subir aí dentro. Seguro que flota. E con equipaxes. Estará de broma. Suban, señores. Vai ben, ves? Sí, estou no vendo. Sei que pode funcionar. Eu prefiro iso. Son máis seguras. Marchamos. Mirade! Amigos! Coidado, queres que vayamos máis devagar? Non, adiante. Mirade! Apóstoche un salmón a que gaña o branco. Aposto 2 polo negro. Subo a 4 salmóns. Acepto a aposta. Vamos, branco. Vamos, negro. Vamos, vamos. Veña, veña que gañas. Dalle, dalle, branco, dalle. Aí, aí. Ah, Gañou o negro, gañei. gañou O negro. branco. Foi o branco. O negro. Entrou primeiro, pasou primeiro o O branco. negro. Por fin chegamos. Oh, que aspecto máis raro. Mira, teñen as cabezas redondas. Que feas son as cabezas redondas. Son a tribu dos Guanapún. Para eles, ter a cabeza aplanada é moi estético. Miren, empezan a aplanarlle a cabeza aos nenos desde pequenos e despois quedalles así. Que costume máis raro. Oh. Por ali. Baixamos. Non, imos rodeala, é o máis prudente. Que, seguimos? Sí, seguimos. Seaman! Onde estás? O meu fiel Seaman desapareceu. Oh, Seaman! A pensar que a isto lle chaman Océano Pacífico. Polo menos chegamos. Había tempo que soñaba con isto. Déixame o coitelo. Toma.
Luís e Clark acababan de descubrir o paso do noroeste, unha ruta terrestre ata o Pacífico. Ambos eran homes de boa vontade e prometéronlles aos indios, no nome dos americanos, unha existencia tranquila e pacífica, pero a paz non ia durar. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador,